Máis faltas cara a democracia e oposición por parte do goberno. Todo quedou grabado no último pleno, así que imos analizalo. Todo acontece cando chegamos, según a orde do día, ao turno das preguntas. En este caso, comezaba o BNG. Pasamos ao seguinte punto, que é a pregunta formulada polo Grupo Municipal do BNG. O BNG fai uso do seu turno de palabra presentando a súa pregunta. Posteriormente, o goberno responde as preguntas, pero digamos que as respostas non son de todo respostas, polo que... Grazas, pasamos ao seguinte punto, que é a pregunta formulada polo Grupo Municipal do BNG sobre os usos de recursos públicos para un acto do Partido Popular. Presidenta, teño a quenda de réplica. No. Como que non? No, pregunta formulada polo Grupo Municipal. Señora Presidenta, o regulamento orgánico deste Concello indica que as preguntas poden ter turno de réplica e incluso unha repregunta. Por lo tanto, estou pedindo de facer uso dese turno que me corresponde. No, pasamos ao seguinte punto, que é o punto de... Señora Alcaldesa, o regulamento indica que eu teño dereito a miña quenda de réplica. Por lo tanto, pido facer uso desa réplica que me corresponde. Pregunta 10. Señora Alcaldesa, correspóndeme o turno de réplica. Estou lle pedindo que me deixe facer uso do meu turno de réplica. Non se lo doy. Señora Alcaldesa, pero que non é que mode vostede, está no regulamento, ten que cumprilo, e senón que altera o secretario. Ai, Dios mío. Comeza ali, Horta. Como vedes, o BNG quere facer uso do seu turno de réplica, máis a alcaldesa lle o nega. Ademais, a súa bancada profire verbas ao límite do insulto. Eu creo que sería interesante recordarlle á vosa bancada que hai que seguir mantendo as normas de decoro. Por moita pegatina de no al odio que poñades nas vosas solapas, que está estupendo, eso de chamar pesado ao concelleiro portavoz do Bloque Nacionalista Galego, está no límite, eh? Continuamos. O BNG sigue defendendo o seu dereito a réplica, pedindo en varias ocasións que o secretario do goberno aclare esta situación, máis a alcaldesa volve a negarse. Deste xeito, vou facer un inciso para presentarlles aquí o Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Ponteareas, o ROM. Como vedes, o artigo 54.4 di ben claro como a alcaldesa está vulnerando e denegando este dereito á oposición. Agora decántase por quedar calada. Como a alcaldesa facendo un xesto coa man como de que fale, pois vou a facer a réplica. No. Estamos aquí hasta las 12, cuando termine, si no quiere hacer el uso de la palabra, nos mantenemos así. Non para, esta situación é frustrante. Non entendo este parón do pleno por unha cuestión organizativa e meramente de funcionamento, e que está clarísimo no ROM que pode facer unha contrapregunta, non sei cal é o problema. Por favor, que deixe o turno de réplica ao que temos dereito, e se non queren contestar, non contesten, pero deixen, por favor, ese turno de réplica. No hai turno de réplica. Nada, segue sen querer conceder o turno de réplica, a pesar de que a oposición lle este demandando con paciencia, educación e argumentos sólidos. A ver, eu creo que é importante seguir o regulamento, senón este grupo político verase na obriga de ter que abandonar o pleno, evidentemente, porque... Cando queira. Claro, a ver, que está sendo moi democrático. A ver, o regulamento é claro, alcaldesa, moi claro. É que lle custa deixar de preguntar cando está na legislación, é que non sei cal é o problema. Pregunta número 10. Quen ten a palabra do Bloque Nacionalista Galego? A alcaldesa negase a dar o turno de réplica. O BNG desiste e continúa coa súa seguinte pregunta, a cal, spoiler, tamén lle van a denegar o turno de réplica. Pasamos á seguinte pregunta do Alcaldesa, concelleiro pido o Manuel turno de Lucha réplica. sobre subvencións Pido ás usar o escolas turno de réplica, señora alcaldesa. Seguimos loitando por ter ese turno de réplica e mentres a alcaldesa pretende pasar ao seguinte punto da orde do día que corresponde a... Este concelleiro non vai a continuar, evidentemente, saltándose a un compañeiro da corporación que está exixindo un dereito que ven regulado no ROM. Creo que se está extralimitando a alcaldesa nas súas funcións. Creo que as actitudes antidemocráticas que se están vivindo desde fai 15 minutos son moi profundas. Creo que se está vivindo aquí é indignante e é... Está facendo uso da palabra para facer a pregunta? Non, estou facendo uso a palabra para contextualizar o que está sucedendo neste pleno. Está grabado e todo o mundo vai a poder... Ten a palabra para formular a pregunta sobre os contratos menores, señor Ucha. Antes ten que falar o compañeiro do bloque. Vai a facer uso da palabra, señor Ucha. De verdade, eu estou intentando ser o máis educado posible. Estou intentando que este pleno continúe como debe continuar. Creo que a alcaldesa non está sendo consciente do que está sucedendo neste pleno. Creo que igual, non sei, estamos nunha situación un pouco incómoda, que se acaba de enquistar, pero é tan sinxelo como darlle a palabra ao funcionario, vale, pasar ao presidente. Non, pero que hai un regulamento que creo... Nada, continuamos e seguimos coas faltas de respeto cara a bancada da oposición. Señora Fernández, que quere? Alcaldesa. Que quere, señora Fernández? Que bota de menos falar un pouquiño, sí? Como vedes, isto é intolerable. Presidenta, podemos facer un receso os portavoces máis vostede? Sí, me parece moi bien. Sí, podemos facer un receso, veña. Dada petición por parte da concelleira do PSDG dun segundo descanso o cal foi aceptado pola alcaldesa, esta dalle ao BNG 30 segundos para finalizar a pregunta anterior e así pasar ao seguinte punto da orde do día correspondente a PEC. Señor Ucha, ten a palabra. Creo que deberíamos facer unha revisión todas as
persoas que estamos nesta corporación, porque acaba de suceder nestos 15-20 minutos non está a altura desta institución. A partir de aquí, o pleno continúa con normalidade. Sí, entre comillas, porque as preguntas son apenas contestadas. Pero a oposición resignada con Santigno, pois neste pleno organizáranse para non presentar nada novo na orde do día e así poder chegar a aqueles rogos de preguntas que levaban aí varios plenos sen poder ser tratados. Por último, gustaríanos saber cal é a vosa opinión sobre esta práctica antidemocrática que tivo lugar no pasado pleno durante 42 minutos de reloxo. Leamos vos.